Moi boas tardes, que tal, como estades? Está sonando un móvil por... Apagádemos teléfonos móviles, por favor, antes de nada. Hola, que tal, Lorena, que tal, Roberto, como estades? Apagádemos teléfonos móviles, non quero ir un sin cable que aquí en toda a tarde, que isto é unha cousa solidaria bonita e non queremos estar escoitando a xente. Sona o teléfono e dinche: estou no teatro! Ademais así, non din estou no teatro, non, din estou no teatro, que queres? Xa nos enteramos todos, xa o sabemos, así que apagarmos teléfonos móviles. No Concello non vai haber ninguna urgencia, verdad que non? Non hai obras que inaugurar, non hai... Vale. Imos acabar pronto, que hai que ir comer as tapas, vale? Así que, antes de nada, moitísimas gracias a todos por vir a esta primeira gala solidaria. Un aplauso para ir cantando as mans. Esto, parecemos un aplauso solidario esto. A ver, a de tres. Unha, dúas e tres. Suficiente, que non vos que andar, que hai moito que aplaudir esta tarde. Imos acabar pronto, como dixen, hai que comer as tapas e despois hai que ir bailar cos satélites ao Güente, que claro, poñedes todo no mesmo día, xuntades todo, non vos vale poñer outra cousa, que sempre hai cousas no Concello, sempre. Mira que botei aquí vivindo 2 anos, sabedes, non? A mellor suena vos a miña cara algún. Botei aquí 2 anos vivindo. Estaba tan integrado que casi marchei daqui dicindo puentes. Cousa curiosa. Hasta a xente falando gallego di, non sei que, pois vou a Puentes, ou vou a Villalba, falando gallego. É unha cousa rara, debe ser a auga do lago, non sei, algo raro ten que ter. Vou acabar rápido, porque está a xente do Catre, a xente do Observatorio deseando empezar. Hoxe tedes aquí un espectáculo maravilloso. Quero agradecerlle tamén á Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro que se animaran a facer isto, que me convidaran tamén, porque, pois iso, ao final tuve que marchar por unhas historias, bueno, salimos a traballar en outro sitio, pero que eu estaba encantado de estar aquí, de verdad que foi moi feliz aquí os 2 anos que estuve, pero quero darvos as gracias por organizar isto. Quero daros as gracias a vos por participar. Agrademos que sexa a primeira gala, pero que non sexa a última. Temos, non sei se os coñecedes, os do Catre Teatro, suenan vos? Sí. É unha xente que, bueno, vende estar de gira por... Vende actuar por sitio, pero son daqui, se é xente das Pontes, de verdad, moi colaboradora, que teñen unha obra de teatro maravillosa, que é un cabaré, que non é un paripé, é un cabaré auténtico. Pero para esta ocasión dixeron, bueno, paripé, o cabaré ten que ter música en directo, porque eles tiñan música enlatada, pero dixeron, pois música en directo. E que facemos? Collemos a xente do Rockservatorio. Sabedes o que é o Rockservatorio? Sí. Sabedes, non? Hai uns chavales do conservatorio que dixeron os profes, pois para que non toquen só música clásica, que toquen rock tamén. Mellor iso que reggaetón, non? É de agradecer tamén pos pais, que así non lle rompen a cabeza con cousas de Bad Bunny, eso que... Sabedes quen é Bad Bunny? Este que canta, que parece que está bostezando. Pois esa música hoxe non. Música buena, en directo, teatro e rock, o Catre Teatro e Rockservatorio, así que xa sin máis imos comezar, porque vamos nos meter en tarde e queremos todos ir dar unha voltiña polo pobo, que é o concurso de tapas. Ainda dura esta semana que ven, verdad? Vale, esta semana que ven, pero xa me dixeron que este fin de semana que houve moito apuro, así que tedes aí o fin de semana que ven, de xoves a domingo, xoves en horario de tarde, estamos dicindo ben. Este sin sabelo eu, pero como é parecido ao ano pasado, non? Pues, copia pega. Viernes e despois sábado e domingo, horario de mediodía de noite, de 12:30 a 3 e de 7:30 a 11. Dixeno ben? Joder, madre mía, esto merece un aplauso. Ai, Dios mío, ai, pois agora sí, xa, sen máis, deixovos con esta primeira gala solidaria As Pontes contra o Cancro. Moitísimas gracias.
te amará, nadie te amará, nadie, porque yo te amo con la fuerza de los mares, yo te amo con el ímpetu del viento, yo te amo en la distancia y en el tiempo, yo te amo con mi alma y con mi carne, yo te amo como el niño su mañana, yo. It's like an angel sighing. I have no choice. I hear your voice. Feels like flying. I close my eyes. Oh God, I think I'm falling out of the sky. I close my eyes. Heaven help me when you call my name. It's like a little breath. I'm on my knees. I wanna take you there. You're in my heart. I can feel your arms just like a friend. And I'll take you there like a child. The continent of Europe is so wide, mine hair. Not only up and down, but side to side, mine hair. I couldn't ever cross it if I tried, mine hair. But I do what I can, inch by inch, step by step, mile by mile, man by man. By my liebe, farewell, my liebe. It was a fine affair, but now it's over. And though I used to care, do you believe in love after love? I can feel something inside me says, really don't think you're strong enough, no. Do you believe in love after love? I can feel something inside me says, I really don't think you're strong enough, no. Do you believe in love after love? I can feel something inside me says, really don't think you're strong enough, no. Desde esta noche cambiaron mi vida, desde esta noche. Quiero ser ya más lo abandonado, no quiero serlo, no quiero serlo. Cuántas lágrimas de tierra abajo, cuántos casos he desperdiciado. Él decía que era culpa mía, que anulaba yo su libertad. Yo le dije, si no estás tú, ¿qué voy a hacer si no estás tú? Y he sabido que es peligroso decir siempre la verdad. Sí, un día te has sentido enamorada. No, no digas que le quieres, cállalo. Yo le dije, si no estás tú, ¿qué voy a hacer si no estás tú? Y he sabido que es peligroso decir siempre la verdad. Por eso aquí tengo yo esta fiesta, pero sin ti. Fiesta, qué fantástica, fantástica esta fiesta. Qué fantástica, fantástica esta fiesta. Esta fiesta con amigos y sin ti. Esta noche me siento contenta, esta noche, parecía lo que yo esperaba.
Xa vos dixen que non quero, e punto. Señora Liga, que temos que irnos, que hai que marchar. Pero como? Si este un pueblucho. Ten a vila, señorita. Vasme dicir ti a min o que este sitio? Temos que apurar que non chegamos ao aeroporto. E para que paramos? Hai que ter contentos os fans. E a prensa. Sí, pedradores, boitres, panda de moinantes. Que veñen. Miss Diva, que tal? Estupendamente, divina. Que tal foi a actuación de hoxe? Pois, sempre que estou en... As Pontes. As Pontes. De García Rodríguez. Oh, unha vila con apelidos. Bollaires. Que como foi a actuación? Que xa vai, oye, pois estupendo. Ai, unha sala maravillosa. E que tempo, e que tapas, e que pontes. Por que non fala máis cos medios, Diva? Os seus fans agardan novas de vostede. Para un artista tan recoñecida no mundo como a min, é moi difícil atopar tempo para dedicar a esta xente que tanto me admira. Pois agora que está aquí pode falar de tantos fans, que non temos tanto tempo. Xa. Bueno, veña, que hoxe teño todo o tempo do mundo para vos, os meus fans. Yuhu! Que opina do poliamor? Que? Veña, conteste. Pois que como os pementos de padrón. Uns pican e outros non. Xa vedes. Que máis odia do seu traballo? Nesta profesión das varietes non hai lugar para o odio. Dicía, Aquí querémonos todas moitísimo. E somos como unha grande familia. A familia Monster. A familia real, as Kardashian. Como xa está, que aquí quen con lobas anda o ver aprende. Miss Diva, por que nunca quixo revelar o nome do pai do seu fillo? Oh! A miña vida privada non lle incumbe a ninguén. ¡Exclusiva! Bueno, pero quen son eu para impedir que coñezades unha parte tan importante da miña vida, O avarento ponos cartos todo o entendemento. Cal é o seu doce preferido? Ai, darling, eu son vegana e adoro coidar o meu corpo de xeito saudable. Croissant, napolitana. Bola de nata. Arroz con leite. Bueno, nada que unha boa clínica en Marbella non solucione o chispas, Michelin! E se estives a decir que se borren, cales serían as súas derradeiras palabras? Ai, gracias por esa pregunta. No meu epitafio poñería todo polos meus fans. Gaigotas a terra, mariñeiros a merda. Outra merda de gloria. Moito peixe, rompe a rede. Ano de erva, ano de merda. Estades bébedas? ¡Ai, de cedo! Miss Diva, que foi a derradeira mentira que nos contou? ¡Todas as anteriores!
llora, llora, al quedarse sin la ayuda que le falta ahora. No hago más que suspirar, no me puedo consolar. Y es que pienso con tristeza que ya la cabeza no va a levantar. Ay, qué triste es el vacío que ha dejado Luna. Aunque me dejó lo mío, que es una fortuna. Una finca de labor, explosivos y exterior. Y por eso busco un nombre a quien oigo nombre de administrador. Administreme usted lo que el pobrecito dejó. Hágalo para que su vacío no sienta yo. Se acabó mi luna de miel y se fue mi dicha con él. Administreme usted lo que el pobrecito dejó. Hágalo para que su vacío no sienta yo. Enviudé y estoy sin amor. Ay, administreme usted lo que él me dejó.
o espectáculo de humor que todos estabades esperando. Y desde que chispa. ¿Por qué o calendario está tan deprimido? Porque ten os días contados. Que é un peixe no cine? Un mero espectador. Pero ride moito, que son chistes. Que fai un espantallo cun premio? Destacar no seu campo. Que pasa se hai un apagón nunha escola privada? Que non se ve ningún pijo. Que hai peor que atopar un verme nunha mazá? Atopar medio. Mediten sobre isto. De onde sae a porcelana? Das porceovellas. Se morre unha pulga, onde vai? O purgatorio. Este era boísimo. Que lle di unha foca a súa nai? I love you, mother foca. Pois por que hai que levar casco na moto? Porque fundamental. Onde estudiamos menos de Bélgica? En coles de Bruselas. Que lle di unha pizza no cemiterio a outra? Era familiar. Como chama un volcán a súa nai? Magma, magma. Se os zombies se degradan co paso do tempo, son biodegradables.
el café. Yo no sé qué le pones, que me sabe bien, pero volví a casarme, nunca he descarmentado. Y mi tercer marido fue un intelectual. Él quiso liberarme de todos mis prejuicios, suprimir de un plumazo mis anteriores vicios. Y para reformarme me puso a trabajar mientras él meditaba tumbado en el sofá. Lo mandé incorruptible y puro al otro barrio, tal como vino al mundo, con los brazos cruzados. Yo tuve 3 maridos y a los 3 envenené con unas cuantas gotas de llanto en el café, pero seguramente no me guardan rencor, pues ellos marcharon hacia un mundo mejor. absoluto silencio. Apaguen os seus móviles se non o fixeron antes, porque o espectáculo que van a presenciar require de máxima concentración. Para vostedes, esta coreografía case perfecta. No sé luchar contra el amor. Siempre me voy a enamorar de quien de mí no se enamora. Es por eso que mi alma llora. Y ya no puedo más, ya no puedo más. Siempre se repite esta misma historia. Ya no puedo más, ya no puedo más. Estoy harto de robar.
ser mi serenidad se vuelve locura y me llena de amargura. Siempre me voy a enamorar, quien de mí no se enamora. Es por eso que mi alma llora y ya no puedo más, ya no puedo más. Siempre se repite la misma historia. Ya no puedo más, ya no puedo más. Estoy harto de rodar como una noria. Vivir así es morir de amor, y por amor tengo el alma herida. Por amor no quiero más vida que su vida, melancolía. Vivir así es morir de amor, soy testigo de sus besos, soy su amigo, quiero ser algo más que eso, melancolía. Vivir así es morir de amor, y por amor tengo el alma herida. Por amor no quiero más vida que su vida, melancolía. Vivir así es morir de amor, soy testigo de sus besos. Boom, set, second, up! Snaps! ¡Caso perfecto! Eu quero-me a min. O amor utilizo para conseguir os meus propósitos. Ainda que só ás veces. Buena veña sempre. O amor é para moitos a felicidade, onde olvidan todos os seus problemas, tanto que non se dan conta que os podemos manejar. O amor é inmenso, intenso, desproporcionado. O amor está presente en todas as cousas, mesmo no despeito. E sempre apaixona. Eu quero todo, pero non me entrego nada. Son egoísta, egocéntrica e sempre demando atención. Non
non é diva porque sí. O amor ten pouco de misterioso, frívolo, luxurioso e pícaro, para todos e en todas partes. Ah, e lingua, moita lingua. Linguas dentro, Todo isto son patrañas. Estamos aquí hoxe para falarlle o amor, para susurrarlle, porque somos seres humanos que sentimos e que padecemos e sabemos que con amor todo moito máis doado. Amar é revolucionario ou non o é. Así que vamos todas arriba, arriba todo o mundo! Non se vos escoita! Os introvertidos tamén existimos. Os introvertidos tamén existimos. ¡Rubia de bote con chacho! Te pasa un poquito, ¿no? Cariño, escoito, porque te quero moito. Cariño, escoito, porque te quero moito. Sinto teu amor con todo o esplendor. Sinto teu amor con todo o esplendor. Revolución, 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 revolución. Picos de tres, picos de tres, bicos de tres, bicos de tres, bicos de seis, bicos de seis, bicos de cien, bicos de cien, bicos de Thank you.
valía y mis lágrimas cayeron a tus pies. Me miraba en el espejo y no me hallaba. Yo era solo lo que tú querías ver. Y me solté el cabello, me vestí de reina, me puse tacones, me pinté de verde y caminaba. Cuando me escuché gritarme, pero tus caderas cantaron pararme. Y miré la noche y ya no era oscura, no linda fuera. Y todos me miran, porque sé que soy una, porque todos me miran. Y todos me miran, porque hago lo que todos se atreverán. Y todos me miran, algunos por envidia, pero al final, todos me amarán. Tú me hiciste sentir que no valía y mis lágrimas cayeron a tus pies. Me miraba en el espejo y no me hallaba. Yo era solo lo que tú querías ver. Y me solté el cabello, me vestí de reina, me puse tacones, me pinté de verde y caminé hacia la puerta. Me escuché gritarme, pero tus caderas y miré la noche y ya no era oscura, la luna fuera. Y todos me miran, porque sé que soy digna, porque todos me miran. Y todos me miran, porque hago lo que todos se atreverán. Y todos me miran, algunos por envidia, pero al final, todos me amarán. Yo me vestí de reina, me puse tacones, me pinté y era bella y caminé hacia la puerta. Me escuché gritarme, pero tus caderas ya no pueden pararme. Y miré la noche y ya no era oscura, la luna fuera. Bueno, pues nada, esto está llegando a su fin. Pero antes, no noso labor de concienciación social, esta compañía elaborou unha terapia consistente na conexión mental e natural coas nosas raíces, as nosas tradicións. Non vos asustedes. É unha sesión de Tai Chi Galán. E necesitamos que colaboredes con nós para unha correcta comprensión e dester axuda das miñas compañeras. Chicas, por favor, ide baixando. Veña todo o mundo en pé. Arriba todo o mundo. Arriba. Vamos, arriba todo. Arriba. Non perdamos así. Arriba, veña. Que vou aproveitar.
Chas, chas, chas. Venga, otra vez. Respiramos. Chas, chas, chas. Chas, chas, chas. Va, de tres. Unha, dúas, tres. Pero isto non foi nin mini, isto é unha vergonza. Verdade, veña, vamos, a de tres. Unha, dúas, tres. Perfecto. Pois nada, ahora metémonos en materia. Imos a coller o sacho. Sacha. Sentir as telas, mover de sacha. Outra vez sacha. E ahora imos a aproveitar todo descenso para coller unha pataquiña. Collemos unha pataquiña. Bueno, pues vamos a facer para mover, veña. A muñeira, veña, cada un o seu estilo, Veña, muñeira, así. Xa teño claro, vamos a solucionar o problema de cerdo. Vamos a respirar outro pouquiño. Sí. Whistler, hai que respirar, Veña, agora non sei como todos os niveis de colesterol. Hai un pouco. Pois vamos a sulfatar, porque a mellor maneira... Vale. Vamos a intentar. Así. Esto no sale de aquí. Bueno, hai concejales, pero non se chivan. No. Veña, pois agora non sei se podemos soltar a fogueira de San Xoán. Podemos ver. A de tres, veña. Unha, dúas, tres. Para que nos acabe de calentar. Volvemos para atrás. Outra vez. Unha, dúas, tres. E volvemos para atrás. Vale. Bueno, eu non vou tapando mellor, non sei vos. Sí, non vai só. Pois veña, baixamos un pouquinho. Ui, a la boca, un pouquinho. E vamos, veña. Pero
ser un rapaz. A ver, dúas, tres, adiante. Traballar tanto hoxe aquí nas Pontes, Bueno, moitas grazas a todos por colaborar. E aquí temos o Catro de las Uñas Conservatorio. Gracias a todos. Agora antes de conoceres, quero pedir que suba a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro das Pontes. Vide subindo, por favor, porque antes de que eles e elas vos dean unhas palabras, eu quería agora, bueno, sei jugar con ese, olla, bate xe. Agora chego a casa un colacao con galletas e a ver, lugar, pois sí que é importante que falábamos estes días que tedes que concienciarvos, hai xente xa de certa idade aquí no público, para os máis novos tamén, os cribados son importantes porque, según os datos, o 50% das persoas chamadas a facer o cribado de cancro de colon non asistiron, e o 20% de mulleres para o cancro de mama. Eu entendo que para mulleres pois é complicado porque van e ponlle nunha máquina que se fixaron unha fotocopia da teta, pero os homes o seu do cancro de colon é facer caca nun bote, tampouco, sabes, non é como cando vas mirar a próstata, que che meten un... non sabes. Tito, tamén fuche mirar a próstata, vale. Pero, oiche, pero o peor non é que che meten o dedo, pero é que che dá un bico, nin te invita a un café despois, nin nada, non é desagradable. Pois eso, que vos concienciedes de que o cancro é unha enfermidade que nos pode afectar mínimo de forma directa ou indirecta ao 50% da poboación en algún momento da nosa vida, así que grazas por vir esta tarde, por colaborar co voso donativo que eran eses 5 euros de entrada. Agardamos que o ano que ven repetir a experiencia con máis xente aínda e agora sí, un forte aplauso para a xente. Ou non nos podemos ir sin dar as gracias a todas as persoas que o fixeron posible. O Concello, porque sempre nos dá o seu apoio incondicional, a estes artistas, o Observatorio, e o Catro de Teatro, porque tamén a Eva e a Isabel, que andan por ali con luces e sol, moitas gracias. Recordar que eventos como este fan posibles que durante este ano pasado na provincia da Coruña atendéramos a 2.500 personas que nos pediron apoio, 21 delas aquí das Pontes, que nos pediron apoio tanto psicolóxico, fisioterapia, apoio social, acompañamento, incluso axudas económicas. Todo ese apoio foi posible gracias a eventos como este. Tamén estamos apostando moi forte por a investigación, porque entendemos que para chegar a un futuro sin cancro hai que invertir en investigación oncolóxica. O ano pasado, na provincia da Coruña, deronse máis de 2,25 millóns de euros para diferentes proxectos de investigación. Se vos digo que 30.000 euros saíron daqui das Pontes, o mellor vese mellor todo o que estamos facendo. Todos os cartos que se recaudan hoxe, creo que me olvidei de Carli, que nos fixo as entradas tamén. Bueno, todos estes cartos van íntegros para a loita contra o cancro, porque toda a xente que está aquí está de xeito desinteresado. Teño que dar tamén gracias a Pepe, porque está aquí, que ven de lonxe, e ademais que sepades que el foi un pouco o motor da gala, que foi o que nos dixo: veña, lanzádevos, facede, eu veño, eu presento, e que xa non está aquí, pois, especial porque é o Día Mundial contra o Cancro de Mama. Vedes que hai uns focos iluminando o Concello, que moitas veces que parece que eso que non sirve para nada, pero unha maneira de poñer o foco para nós nunha enfermidade. Unha enfermidade que o ano pasado, por exemplo, foi unhas 36.000 mulleres. Mulleres, digo, ainda que houve algúns homes que se diagnosticaron. 1.000 na provincia da Coruña e moitos deles aquí nas Pontes. Entón, temos que seguir investigando. Este ano, o lema da nosa campaña é tomámolo a peito. Creo que o temos que tomar a peito, non faltar aos cribados,
Se tedes 2 minutiños, 3 para pasar polas redes e ver a campaña, creo que é moi bonita, porque está feita por primeira vez, está co-creada e participada por familiares, por enfermos reales, que nos van a expoñer o que é a crudeza desta enfermedade. Todos os medos que moitas veces quedan en silencio, medos ante un diagnóstico, medos ás secuelas físicas, medos aos retos laborais, e tamén medos moitas veces a autoexixencia da sociedade, porque parece que todas temos que ser fortes, guerreiras, poderosas, e non pasa nada se nos cae o pelo, e non é verdade, todas temos dificultades e a todas nos molesta. Entonces, non sexamos tan exixentes, apoyemos incondicionalmente a xente que está enferma. E nada máis, gracias por este valor de solidaridade, esperamos que pasades un bo rato.